a tarefa que realizades é imprescindible para construir unha sociedade que de verdad mereza a pena. Non hai sociedade xusta se todas as persoas non teñen os mesmos dereitos. E nós, María Ortega, Olga Ballesteros, eu como presidenta, todo o goberno da Deputación, o Concello de Pontevedra, tamén reclamamos xunto a vós que a lingua de signos forme parte do currículum e que este presente nos centros educativos, porque é un dereito poder expresarse. Así que conta coa noso apoio, pero sobre todo co noso recoñecemento. Este proxecto que hoxe remata coa entrega de premios a do 20 e ao do 21 é unha mostra máis de ese traballo que se realiza para levar aos centros educativos da provincia de Pontevedra a lingua de signos.